Pero esto es para mayormente sonido. Sociología, Eurobú. Perdón, da Sociología, Eurobú. Porque Eurobú supuso para a sociedade galega, ¿no? Entonces, bueno, eran unos pocos más preguntas que no topé por ningún lado, porque hay un libro y tal, y hay un documental que también me suxeron. También está muy bien y tal, sacamos muchas cosas de ahí, pero bueno, faltanos un par de cosillas a ver si calamos a opinión. Bueno, empezamos pola producción e distribución. Daquela, producir e distribuir os discos, xa primeiro, ter un disco, xa que non disco, xa era moi subido. Era, era hostia. E despois eso, para distribuílo, a quen yo vendía, xa, os sonidos e... Pois igual, igual, moi complicado, non había unha rede de distribución de discos en galego. O noso en concreto foi Edicións de Cumio, que o distribuía como se fora un libro, ou un disco de folk, que tiña iris. Era moi, moi complicado, de verdade. Si, si, foi un dos fallos. E falta unha terceira pata de iso que é a promoción. Tampouco había Edicións do Cumio, con toda a boa vontade do mundo, lanzouse a dar a sacar discos, a sacar o logo, pero claro, tampouco tiña experiencia de que necesita o tema. E unha das partes que lle faltou foi quizá a promoción tamén. De, foi unha boa promoción dos mesmos. Non había infraestructura, nin había nada, estaba todo por facer. Mas ao mellor aquí non, en Chantada, quero dicir, non era o núcleo ao mellor. Bueno, non sei, é verdade, igual había grupos e tal, pero... Si, sí, había grupos de vernícolas. Ao non estar tampouco nun... Quero dicir, nun epicentro cultural, unha gran ciudad que ten máis cultura sempre, porque... Bueno, quero dicir, ten máis cultura non, ten un... máis movimento cultural porque hai salas, hai máis xente... Hai máis xente, hai máis intercambio de información, que a Sabadera e a Chantada... Daquelas está moito máis sellado que hoxe, a ver se hoxe está vivo ou hasta Coruña é casi fácil, normal, pero daquelas... Me acordame, falarme de Lourenza era como falarme de hoxe de Escocia, pero... É moito máis estigmatizada tamén a música. Sí. Socialmente non era o mesmo. Se un grupo de rock, hai unha parte da sociedade, a mellor que ainda non o ve con os ollos, pero bueno, é unha cousa que xa está habituada. Cando eles empezaron, era como un... Non, romper esquemas... Era un grupo de rock de punk en Chantada... Era abrir camiño. Incluso cando tocaran en Vilaúxe, non? Nas festas, unha festa de parroquia, ves os vellos todos dicindo ah, para esta claro, porque era unha cousa que non, non soía ni se vía, non, non chegara aquí ese tipo de música. E había un importante sector da poboación e incluso algunhas forzas políticas que non vían nada de... Dirían que o cantante que lle baixaba os pantalóns á xente e non se atrevían a entrar ao campo da festa, pois pensaban que lle iba a baixar os pantalóns. E logo, como, como aprendiste a tocar guitarras e batería? E... Ainda non sabemos. Pero bueno, a ver, como chegaron esas baterías? Vosotros sí que tiñades inquedanzas, inquietudes, non? Pasar horas e horas e moitas horas, non e o que hoxe en día aprende todo Dios en un ano, metes moito contacto con máis xente, eu non conocía ninguén que se pode tocar a batería. Ibas a un concerto, estabas así cos ollos como a plaza, mirabas todo o tempo, cando volvías intentabas facer aquilo que ibas a ver se pillabas. O doído todo, que os discos que chegaba un disco cada 5 ou 6 meses, escoitaba, daba lle voltas, hasta que intentaba sacar aquilo que vías. E foi para aprender, que chelaba anos. Fixo un día podes aprender uns poucos anos a tocar, xa que resolaba non subiu. E despois, unha vez que xa faz algo, xa despois é máis fácil salir, así que empezas a tocar, falas con xente, empezas a ir máis concertos, é máis fácil, pero a verdad que era un mal labor. Si dicíamos Pepa Queixos que había poucos grupos, a mellor comparado con agora, entonces que eso facilitaba, en certo modo, pois un pouco eso, que a mellor alguén que solo por tocar xa facía unha pequena entrevista, porque xa solo tocaba, pero en cambio, xa, claro, o proceso de aprender que era moito máis grande, moito máis... laborioso, porque realmente non sei se había escolas de música ou de, desse tipo de música, pelo menos, estaba claro. Estaba coral, estaba música máis folk, claro. Non había de rock, non había nada. E nós éramos moi... Non hai tampouco agora. Non, bueno, xa pode ser academias... Para que canto moderno. O Chantada, quero dicir. Ah, sí, claro. Chantada agora mesmo igual, non. Igual, hubo algún que daba clases de batería, fai tempo, non sei se está. Sí, sí. Pero nós éramos, tiñamos moito morro e o morro de bar tocando sen ter moita idea, subimos un escenario e... Bueno, o importante non era tocar, era subir para aí e expresar no, parte, tamén, e transmitir. Que sí, señor, no, exactamente, o escenario que transmitir. Hoxe en día o vexo con moitos grupos ao revés, non? Que tocan, que te cagas moi ben, que dan vergonza subir no escenario vendo a xente que hai por aí, que tocan, que te cagas. En cambio, teño un pouco esquecida a parte de que transmitir algo.
parece que importante é a técnica, tocar en nós, a técnica era a última. Sí, ao fin e ao cabo, estás nun escenario e tens que transmitir. Importante é transmitir algo, a técnica é unha ferramenta, non? Sí. Bueno, eu creo que aí tamén que foi un salto que deu a música galega, que pasou a mellor de estar circunscrita só ao que é folk, ou a máis punk, ou música máis radical, abrir o abano e hoxe tens bandas que fan música de todos os tipos, non? Máis combativa, máis, pois eso, máis instrumental, de todos os... Eso é un gran acerto. Cal é o problema? O nicho do mercado da música galega sigue sendo prácticamente o mesmo que dos anos 90. Ainda que o Xabarín e algunhas cousas desas contribuíron a ampliála un pouco, pero sigue sendo unha base social relativamente pequena, porque poden ser outros estilos de música. Xabarín vamos falar tamén despois, se queres. Un pequeno, pequeno... Bueno, ahora... O tipo de audiencia é repercusión nela, quería saber eu. Para quen tocaba vos? Nós. Para nós. Sí, sí, para nós. Se non había ninguén, había dous, chegamos a decir algo moi certo. Nós cobramos, temos direito a tocar. Tocamos o pasado ben. Nós disfrutábamos con ir ensaiar. Está claro que o comercial non era o rollo. Non foi seguro. Nós igual, xa un parte... É, gracias, eso sobrevivimos, porque pasamos moitos anos aprendendo a tocar, te atrevías a subirte no escenario, estaban 4 amigos ali abaixo, cobrábanos. Que iban que eran normalmente colegas, tal, pero bueno, é o que decides, tampouco non había infraestructuras como para chegar aquí, ni siquiera como para chegar a anunciar o concierto, ao mellor. Falaba antes con Iván, que era un dos organizadores, bueno, vosotros, dos rastreros, dixeme que era dos organizadores primeiros, dos primeiros... Sí, dos primeiros tal. Eu tamén lle dicía, joder, como conseguides contactar cos grupos sin Facebook, sin móvil, sin... Pois de vez en cando chegaba aos nosas maus un fanzine feito en Vigo, e que había grupos en Vigo, que tal? Ou chegaba unha revista, un fanzine tamén de como se chama, de Coruña, cos grupos que había en Coruña, que estaban tocando. Despois conocemos a Xurxo, e Xurxo a través de estar en Coruña, na Galega, pois tuvo contactos con outros grupos, e eses foron chegando máis contactos e tal, e tal, e o río se dispone, pero si hai moitos grupos que están facendo como a nós, non? Cantando en galego, contando a súa experiencia da súa aldea, o que están vivindo, que era eu, pero foi intentar xuntar a todos para ver o que salía daí. Un éxito que tuveron daquelas foi o manifesto, crear a etiqueta do Bravú, que ainda queremos referir a un tipo de música homoxéneo, porque era unha cosa moi variopinta, non? Pero polo menos crear aí como unha marca, non? Unha marca da música galega, que entraba, aí entraba de todo a veces. Pero iso xa estaba feito, entón, sí. Solo foi poñer unha etiqueta. Sí. Claro. Os grupos claro, estaban. Pero a veces crear esa marca, claro, no, de unha maneira, no libro... é máis importante que ter o... Exacto. No libro este que de Xavier Baliño te man decía, a etiqueta que foi moi importante porque... Así os periodistas, a xente que falaba de vos, sabía de que podía falar, non sabes? Claro. Entón, meterlo en algún sitio, sí. É importante a etiqueta, non é importante porque... Claro, decir que hai un grupo enchantada, pois pues, un e tal, pues, era moita cousa, menos que triunfes. Pero dicir xa cae un movimento, claro. Xa noticia, non? bueno, eso. Os motivos que levaron a rematar o Bravú un pouco, cales foron? Xa é Non sei. A ver, eu creo que é como os motivos que levan os catalás ou os vascos a pedir a independencia. Cando tens un marco que o superas, eu creo que se subardou por a cantidade de grupos que foron surgindo, porque de alguma maneira aquilo fora circunscrito a unha experiencia, non? A Rastrero, Diplomáticos, Culimani, bueno, grupos que non... Xeración Xabarín, etc. Entón, segun van aparecendo outros grupos xa con outras dinámicas, creo que tamén se foi un pouco perdendo. É mesmamente que deixastes moitos de co tempo de... Nos paramos de tocar, claro. Punto. Despois quedou eso aí, si había xente que quería continuar con ele, continuara, non? Nos fixamos a nosa parte, cando nos fomos... Bueno, pero sei, había moitos grupos que se desfixaron aí, pouco no... cando empezou o 2000, que sei. Por exemplo, Diplomáticos, pero ahora moito... Alguns siguen nos Tres Trebons, os Papaqueixos igual, alguns siguen nos... Bueno, non sei como se chama. Ultracans. Os Ultracans, estes... Non sei, bueno, os outros ahora... O de Xenreira, Nao, alguns... O Bravú claro, foi unha etiqueta. Os dos Carnavois, ahora Safari Orquestra, o que sei. O Bravú foi unha etiqueta, cumpriu a súa función, hoxe en día está moito máis normalizado de utilizar unha gaita, unha acordeón, cantar en galego... Entón, xa cumpriu a súa función, está aí. O que quero utilizar, que utilice, non? Tampouco é... Nin foi obligatorio, nin nada. Sí, non. E bueno, esa opinión sobre o Xabarín. Puido ser un arma de doble fío, porque fixo que moitos grupos que andaban castelán se unísen ao carro para salir aí, rematou un pouco mellor co movimento ca idea original de sentir a terra, de sentir falar sobre o noso, ou puido dar tamén ao mellor ao mesmo tempo o culo de lanzar moitos grupos que non eran conocidos, facelos conocidos.
Os pinos. Os papagueixos flipé, porque no outro documental este dixeron que deixaba arrojar. Antón, que se chama. Antón. Ese tío era criminal, o sea, dali rajaba a Dios e hoxe foi un pouco o contrario, díxeme. No, está moi ben, o xa venís tú. Eu creo que vendo unha retrospectiva que foi moi positivo. Hai que valorar as cousas na súa medida. Creo que moitos grupos non chegarían a tanta xente como chegaron no grupo do Xabarín. Sobre todo trascenderon unha franxa etaria que tiñan a mellor pois de o que dices ti, ao principio iban os colegas e tal, e despois xente como a min, como chega ao Xabarín. Pois chegamos na merenda co bocadillo de nocilla e vendo as cancións do Xabarín, e así. Entón o grupo foi positivo. Que despois fora tamén unha tentativa a mellor pois de domesticar. Eu creo que tamén a veces o pecado un exceso de pureza, de... Non creo que iso lle quitara nada ao Bravú, porque ao revés, se ti ois un tema dun grupo, ese grupo che gusta e cantas as letras, é unha maneira tamén depois de intentar querer máis dese grupo, non? Se non tens ninguna plataforma mediática, sobre todo na sociedade que vivimos hoxe, que impulse eses temas, eses grupos, pois moita xente seguramente non coñecería nada deles. Eu creo que gran parte do éxito ao mellor deses grupos foi no seu momento que se Xabarín. Eu creo que foi positivo, porque fixo chegar a moita xente nova, ver a xente cantando en galego, cantando rock, como algo normal, non? Se tivo desde pequeno, pois dices que é normal. Claro, normalizaron. Normalizou, non? Entonces, normalizou, sí. Despois cada un xa ver en cada grupo independiente e fixo cada un o que quixo, non? A nosa idea foi de facer unha letra para rapaces inteligentes, que puderan pensar. Nunca tentamos facer unha letra de un tema que fora para nenos pequenos. Está claro. Hostia, rapaces, suele pasar sempre que elles falas con persoas inteligentes. Ahora se entenden máis con as maiores. Sí, pues, normalmente sí. Tenho menos preconceitos. Dicen que os meus cos hai que tratar con adultos. Si hai en África por aí hai alguna cultura que non lles falan ni nada de pequenos. Sentan un montículo de terra e non lles fan puto caso. E aprenden a falar igual perfectamente. Porque aquí temos o vicio de falarlles así como esperamos retrasados. Sí. Oh, Dios mío, sí. Sí, que é verdade. Pero bueno, eso son tamén cosas culturais para a sociedade. Tanto... Bueno, pues, más ou menos xa está todo. Moitas gracias. Moitas gracias de verdade. E nada, pues, que moita merda. Que os preste. Desde logo, está claro. Vai gustar moitísimo. Bueno, moitas gracias.